aquí estamos, na Pedra da Serpe. Non sei se se apreciará, hai que andar contento, porque aquí isto está resbaladizo, con follas e todo, e isto estaríamos no alto no sitio máis elevado, prácticamente máis elevado do Castro de Penalba, en Campo Lameiro. Campo Lameiro sabedes todos que é un dos centros arqueolóxicos de Galicia. Aquí fai miles de anos houve presencia humana. E aquí no castro, dicen que neste castro está habitado aproximadamente fai 3000 anos. Eso dicen a xente que entende estas cousas. E me parei aquí, non sei se se aprecia, vedes aquí unhas formas, verdad? Que pode ser unha ou dúas serpes apareándose. É grande, isto sería a figura da serpe, ten máis dun metro de longitude. Vim aquí porque unha seguidora, Puri, me comentou, oe, que no Castro de Penalba hai unha lenda, conta, de que as parexas que non tiñan fillos viñan aquí o día de San Xoán ou os días de lúa chea a manter relacións, e que parece ser que tiñan fillos despois de isto. Polo tanto, estaríamos ante, eu me imagino, que un culto a fertilidades. Isto estaba aquí fai miles de anos, verdad? Supoño que nun lugar tan destacado xa debía de ser un culto esta serpe das xentes que habitaban este castro fai uns miles de anos. Entonces, eso, os días de lúa chea, as noites máxicas como a de San Xoán, aquí se viña, ou se ven todavía, contan de que hai varios fillos, varias persoas aquí da comarca que naceron fruto de manter aquí relación neste sitio da serpe. O ritual non solamente era eso, ademais había que ter un cuenco con leite que tiña que ser de vaca e sin ferver, sin nada, tal como salía da vaca, e se deixaba aquí o pé desta laxe, deste penedo, para que as cobres, as serpes, beberan. Iso é como mo contaron. É curioso, aí tendes a serpe. Non sei, creo que non se vai apreciar moito polos musgos e tal, pero si, ou unha ou dúas, unha a cabalo do outro, mantendo, apareándose. Deixa aí o conto, como mo contaron. E aí ao lado, fijarse, se este podía ser xa un culto de fai miles de anos, ao lado, hai unha capilla dedicada ao San Antoniño, hai unha romería grande aquí, xúntase moita xente que ven aquí, con comidas campestres e eso, e aquí, ao pé do castro, prácticamente. Iba e que ti a saber se non sería a cristianización de este culto que tamén sexa dito en Galicia, hai varios sitios dedicados a serpe. Non se me ocurre o Castro de Troña, o Encorme tamén, hai moitas lendas da serpe. Vou contar unha, aunque para que vexamos que fai miles de anos a mellor este animal non era un animal mal visto, podía ser incluso unha divinidade, non? As serpes. Se conta que San Adrián, que predicou aquí na Galicia, dice que era un país cheo de cobras, de serpes, e que este home incluso, alá, por terras de Bergantiños, de Malpica de Bergantiños, dice que rodeado de serpes dou un golpe co seu bastón e co seu pé, fixo un enorme boquete e as serpes caíron dentro e desapareceron todas, excepto unha que dice unha serpe con alas que marchou cara a Illa Malante, que foi capaz de fuxir do San Adrián.
Deixo-vos que me estou enrollando moito, e o importante é isto. Castro de Penalba, Pedra da Serpe, ritual adicado á fertilidade en Campo Lameiro. Busillo, curioso. Vamos alá.